parte desta vía da XIX e do camiño primitivo e, bueno, e vai a formar parte do entramado turístico e cultural da nosa cidade. Vai a ser un atractivo máis da xente que baixe aquí para poder verlo. E, bueno, pois además de iso tamén participará o Balneario de Lugo, coas termas romanas, o concurso de escaparates que se fai por primeira vez este ano, en donde hai 28 establecementos